O Nadal é sempre época de solidariedade e o deporte nunca falla en esta cuestión. O Centro Don Bosco vende presentar unha nova edición do Torneo Solidario de Fútbol Sala Operación Kilo, que tamén organiza a Agrupación de Deportistas Veteranos de Santiago e o Santiago Futsal, en colaboración co Concello. Un total de 16 equipos participarán este ano no torneo, cuxa inscripción consiste en 20 euros por equipo e un kilo de alimentos por xogador. Sabedes que se marca dentro da Operación Kilo, que é unha campaña que, que, que Don Bosco fai todos os anos pensando pois, pues, nas familias eh, máis desfavorecidas da cidade e é unha campaña na que máis ou menos pois, pues, estamos recollendo en torno a 5.000, 6.000 kilos de alimentos e que ao final pois, pues, hai unhas cerca de 150, 180, entre 150 e 180 familias que se van beneficiando cada ano pois, pues, de, destas de aportacións que, que conseguimos entre todos. Non? e que, e que nada, pois que creo que unir de alguna maneira Nadal, festa, fútbol e solidaridade, pois está no espírito deste, deste torneo. Os pabillóns de Monte dos Postes e Fontiñas acollerán o torneo do 26 ao 29 de decembro. A inscripción pode realizarse no centro do Bosco ato día 22. Os equipos deberán estar conformados por un máximo de 12 xogadores de máis de 16 anos.